Ola, chamome Silvia, Ola, chamo Paula. teño 15 anos. Eu tamén teño 15 anos. Os meus pais son de Galicia os dous e eu nacín aquí. Os meus pais tamén son de Galicia e eu tamén nacín aquí. Para que me sirve a mí o galego? Pois porque eu tamén son dali. Pois a mí sirve o galego porque así podo falar con meus amigos de Galicia e incluso de aquí. Eu chamome Ryan Stokes, teño 17 anos, eu nacín en Londres. O meu pai é inglés, conductor de autobuses ingleses, e a miña nai abulense. Desde pequeno falo inglés e español. Este é o meu primeiro ano estudando francés e galego no Instituto Español Cañada Blanche, en Londres. Gústame estudiar galego porque pareceme unha lingua interesante e gustaríame viaxar a Galicia para coñecerla da maneira máis auténtica posible. Chámome Vanessa e teño 15 anos. Chámome Lara e teño 15 anos. Eu nacín en Madrid e os meus pais son de Colombia. Eu nacín en Londres e os meus pais son de Galicia. Falo español, inglés, galego e estou aprendendo francés. Eu falo español, inglés, galego e estou aprendendo francés tamén. Para que serveme o galego? Serveme para poder comunicarme con outros países como Portugal ou Brasil. O que sabe galego sabe máis. Ola, eu son Xiana. Eu son Bernal. Son de Cangas. Eu son de Vigo. Levo un ano estudiando no Instituto de Londres e Cañada Blanche. Eu tamén levo un ano estudando como a Xiana no mesmo instituto. Falo portugués, galego e castelán. Eu falo castelán e galego. A miña relación co galego dende que estou aquí é que o boto moito de menos porque na casa non o escoito e ter que estudiar en castelán faiseme moi raro e o boto moito de menos. Eu aprendín a valorar máis o galego nunha cidade tan multicultural xa que o galego é o meu sinal de identidade.